información, cando vamos mirala, mantemos un servizo de alerta proactiva que está constantemente vixiando o funcionamento das máquinas. Nagios é unha ferramenta libre de xestión de procesos remotos, de control de carga, de vixiancia de procesos, que está constantemente vixiando os dous servidores, unha serie de servicios neles, para ver que todo funciona correctamente. No momento en que hai calquera pequeno problema, desde problemas de conectividade, de picos de carga, de acceso, de calquera cousa, o propio Nagios, que está noutra máquina, noutro sitio, seguro, manda un SMS aos administradores. Entón, no móvil recibimos unha alerta inmediatamente porque hai un pico de carga, porque hai un momento de máis visitas, por calquera cousa, un momento de máis tráfico, en fin. E tamén contamos cunha emocionada e fervorosa comunidade de usuarios que teñen por costume empregar Twitter para dar problemas, non, para dar reporte de problemas cando por calquera cuestión, bueno, pois eu que sei, o último foi cando actualizamos o software de Blogaliza, pois houbo a primeiras horas da mañá un rato que non estaba disponible o sistema, non? Pois a xente avisou por Twitter, en fin, temos unha comunidade de usuarios moi proactiva e moi volcada, como non podía ser de outra forma, no seu blog, polo tanto, no sistema. E, bueno, xa por último, quería vos contar un pouco de historias ou pensamentos sobre blogomillos e vivos, mortos e demais historias, que, bueno, tampouco vos quero aburrir moito máis da conta, que xa bastante estaredes, e simplemente dúas ideas de todo isto que me gustaría, bueno, pois, compartir un pouco, que hoxe en día todos consideramos Facebook como o lugar de palique por definición, ou Twenty, non? Os que estean en Twenty. Eu estou en Twenty, pero non teño amigos. Entón, hoxe en día é Facebook, pero mañá igual non é Facebook. Pero seguramente teremos outro sitio ao que ir a facer o mismo que facemos hoxe en día no Facebook. O Facebook ten, bueno, xa vos contarían moita xente e xa escoitaríades en moitos sitios os problemas e as potenciais perigos de Facebook, non? Que toda a información que está dentro non é nosa, é deles. Está asinado que todo o que publicamos en Facebook é propiedade deles. Entón, cando Facebook deixe de existir, que vai pasar con todo o volcado de identidade que fixemos dentro del? Con todas as opinións, todas as fotos, todos os redes de amigos, todos os grupos de me gusta, non me gusta, etc. Pois que ou ben van desaparecer ou ben que van ser utilizados para cousas que non nos interesan. Sin embargo, os blogs, non necesariamente os blogs de Blogaliza, os blogs, calquera blog, son da xente, porque aínda que publiquedes os blogs, aínda que publiquemos os blogs en Blogspot, en WordPress ou en calquera outro sitio, sempre temos ferramentas de exportación, sempre temos a posibilidade de sacar os datos de aí, ademais de que sempre estamos a producir RSS que outros poden reutilizar. Entón, os blogs penso que forman outro espacio de conversa un pouco máis estable, un pouco máis igual pensado, un pouco máis meditado que o que son os Facebooks de me gusta, non me gusta. Pero eso non quere decir que os Facebook non sexan unha cousa interesante e a utilizar. Por qué? Porque antes de que existira Facebook, a conversa nos blogs pois era en algunha medida semellante ao que hoxe é en Facebook, ou sexa, ai, sí, ai, que bonito, ai, que ben. Os comentarios das anotacións eran máis de velocidade, de digo sí, digo non, e xa está. Eso quitouse, todos temos claro que eso xa non está nos blogs, eso quitouse dos blogs, e agora, cando alguén comenta nun blog, escribe un parágrafo completo, polo menos, escribe 2 frases, 3 frases, xa fai un pouco de pensamento para participar. Entón, eso liberou o blog de ruido, digamos, e levou ese ruido a outro sitio. En ese outro sitio, eu creo que temos que seguir estando, temos que continuar participando, sexa Facebook ou sexa o que veña despois de Facebook. Esa é a idea, non? Temos que estar, por qué? Porque é onde está
moita xente. É como, se non, aquilo que se dicía, se non saes na tele, non existes. Bueno, pois se non estás no Facebook, non existes, tens que existir, non? As ideas teñen que circular por onde está a xente. Entón, é o sitio correcto para plasmar as ideas, pero contando sempre con ter o espacio de identidade, o sitio no que volcamos o que pensamos, o que somos, noutro sitio que teñamos, noutra plataforma que teñamos máis control, porque sobre Facebook non temos absolutamente ningún control. Entón, por iso, pareceme interesante participar en Facebook, participar en Twitter, participar en Twenty, en calquera outra, pero dende o blog, dende o noso blog, para ter control en todo momento do que somos e do que non somos. E, bueno, sobre todo isto, o que xa sabedes, o máis importante, a min pareceme que o máis importante é que con estas ferramentas de publicación autoadministradas podemos, entre todos, de feito estamos a facer entre todos, unha construcción de realidade. Estamos non só a crear discurso, non só a facer unha narración colectiva, sino que estamos construindo realidade dunha forma non xerárquica. Por qué? Porque a realidade non ven imposta por grupos editoriais nin por intereses económicos, como pasa en medios tradicionais. De acordo? Do que nos vai falar Berto a continuación é un exemplo, eu creo, paradigmático deste asunto, que reflicte perfectamente o que é unha construcción de realidade non xerárquica, non? Que todos formamos parte dela e todos formamos parte do tecido do que se conta. De acordo? E, bueno, máis nada, moitas gracias pola vosa atención e se tedes algunha pregunta, pois é o momento agora, ou, se non, nos foros ou por aí. Moitas gracias.